A comarca do Barbanza non vive este Nadal unha das súas mellores tempadas turísticas. A ocupación hoteleira é baixa e moitos establecementos optan por pechar durante estas datas. A tranquilidade é a nota dominante estes días nos hoteis do Barbanza, unha situación que se repite cada vez máis no Nadal e que leva moitos negocios a baixar a persiana durante as festas. Varios hoteis da comarca permanecen pechados durante estas datas, mentres que outros continúan abertos pero cunha ocupación moi baixa. Algúns hostaleiros aseguran que este Nadal está a ser incluso máis frouxo que en anos anteriores. A verdade, esta temporada de Nadal, comparado co Nadal pasado, que xa non foi moi glorioso, digamos, pois este Nadal houbo aínda menos xente, que xa é dicir, e a verdade, sálvanos, no noso caso, sobre todo, sálvanos que teñamos tamén restaurante e tal, porque se solo tuéramos hostal ou pensión, habería sido bastante complicado. A maioría coinciden que o turismo no Barbanza ten un marcado carácter estacional. As mellores cifras chegan coa primavera e, sobre todo, a partir do mes de maio, cando comezan a chegar visitantes atraídos pola costa, a natureza e as festas locais. Non destaca moito polo Nadal, aquí, sobre todo, a parte forte do ano suele ser en verán, que en verán que hai moito turisteo, aquí sobre todo é xente que ven turistear o mellor desde hai 30 anos, que teno de costumbre. Iso é o que salva un pouco Nalla, porque despois do resto, fora do verán, tes o xusto para sobrevivir o resto do ano e dá gracias. A pesar desta baixa afluencia no Nadal, o sector confía en que a chegada do bo tempo reactive de novo o turismo na comarca. Unha realidade que se repite ano tras ano sen moito cambio aparente.